Boas, son Daniel Irimia, candidato á alcaldía polo Concello de Cospeito. George Orwell, na novela 1984, decía que se hai esperanza radica nos proles, é dicir, na xente do común, naquela que se parte o lombo día a día por sacar adiante aos seus. Efectivamente, así o penso, pero engadiría algo máis. Se hai esperanza, é gracias á aprendizaxe dos nosos maiores e a ter presente a xuventude. Veciñas e veciños, abro unha nova etapa en Cospeito. Unha etapa protagonizada polos servicios públicos de calidade. E falo do abastecemento, de completar o abastecemento das augas da traída, dunha rede viaria en bo estado e tamén de crear novas infraestruturas para recoller os residuos derivados das granxas. Como sabemos, o noso municipio é un municipio eminentemente labrego e gandeiro, agrogandeiro, polo tanto, debemos apoiar e potenciar este importante fluxo económico. Unha etapa na que revitalizar o noso rural sexa o eixe das nosas políticas. Unha etapa na que apoiemos a conciliación laboral, unha etapa na que exista un gran aporte económico tanto ás infraestructuras deportivas como ao deporte e, por fin, aprobemos e saquemos adiante un plan xeral de ordenación municipal tan necesario para asentar poboación. É boa mostra de que o noso municipio camiña un paso atrás respecto dos municipios limítrofes e que moitas das nosas parroquias non teñen aínda acceso a internet. Abro unha nova etapa en Cospeito que é unha fiestra aberta á esperanza e quero facer do meu municipio o corazón da terra xa.